¿Qué tal, señores, señores? Como cada tarde estamos cociñando en directo na Televisión de Galicia, como cada tarde estamos no Voltas co Prato, máis ou menos 6:30 da tarde, todas as tardes aquí neste 1º de setembro tamén, ¿eh? Primeiro día de setembro e aquí estamos cociñando na Televisión de Galicia. Sei que é 1º de setembro e igual aínda non me seguides nin a mí nin ao programa. Mal! Mal, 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 mal. Vou vos querer igual, pero quererei vos máis se nos seguides. Arroba Voltas co Prato e están penduradas todas as receitas que facemos todos os días do ano e hoxe tamén con dúas persoas. Que a verdade é que dá gusto, porque me gusta moito que van cociñar hoxe. Que pasen, por favor, Xulia e Estefanía Colmeiro. Un aplauso para eles! Por que entraste así? Porque iba Estefanía así. Entrou así. Ta, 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 ta. Bueno, como estades? Muy ben. Ben? Bueno, empezo a mesiada a volta ao cole. Sí. Mes complicado. Mes difícil. Mes difícil. Eso que non ter fillos. Sí, sí. Luns empeza a temporada do Voltas co Prato. Bueno, eso xa... O luns empeza a temporada. Xa, eso xa é unha boa noticia. Remata de verán, empeza a temporada de Voltas co Cole. A Voltas co Cole. A Voltas co Cole, tamén. Sí, sí. Está moi guai isto de que sexa a volta ao cole xa en breves, en poucos días, porque a receita de hoxe vai un pouco así coa cativada. ¿Qué? Sí, o último go que teñen antes de empezar. Vale, isto é para que collan forzas, non? Claro. Para que collan forzas, a ver que nos trae o noso querido Raúl de Vigo. Hola, que tal? Bueno, eu son Raúl, son de Vigo. Quería vos propor algo relacionado coas lambetadas, coas chucherías, porque a mí me encanta. Piruletas, as nubes, os ladrillos, todo que teña moito azúcar, as chaves, as regalices. Isto está ben para unha temporada, pero non para todo o ano, porque a mí me gusta estar tamén ben físicamente, non? Quería vos propor algo con chucherías, saudable. E bueno, aquí o deixo, a ver que me podedes facer vos. Veña, un bico. A verdade é que as lambetadas son malísimas. E chuchería é saudable na mesma frase, non o veo. Malísimas. Raúl, de verdade, eh? Jo. Que ricas están as lambetadas. Porque todo o mundo, se te fijas, todos os adultos, cando vemos estudiante, todos os adultos... Claro, por que? Porque a todos nos gustan. Porque a todos nos gustan, da igual as manos que teñas, da igual que señas pequeno ou maior que che gustan. Pero non se poden comer moito. Home, non debía. Non deberías. Nin os cativos, eh? Nin os cativos, ninguén. Porque ves rapazos polo parque con subidor de azúcar. Pasaos, subindo os columpios. Pastis e Buenri parecen... Subindo todo emocionado. A ver, entón podemos facer el decíanos, claro. Quere manterse en forma tamén, Raúl. Está claro, a ver. Claro, entón hai que facer algo. Era mellor traer unha ensalada, Raúl. É verdade, é verdade. Pero que podemos facer para que sexe isto un pouquinho máis saudable? Supoño que ser caseiros, non? Sí, porque sempre vai a levar, pois, ao final... menos, digamos, menos conservantes, aditivos, eso, menos... Vale. Entón, Estefanía Colmeiro, ti que vas facer? Pois eu vou facer unha chuche a base de xelatina, de xelatinas de sabores, e claro, a cantidade de azúcar pois vai a ser menor que se consumiramos unha chuchería mercada. Porque estas teñen moito azúcar, eh? Sí, e aparte vou facer un zume natural. Ah, con zume natural, que guai. Zume natural, unha xelatina, entón, pois aquí vamos a, digamos, que facer unha chuche un pouco máis saudável. Moi guai. Xulio Mato, vas-te poñer saudable hoxe? Sí, eu vou facer un trampantojo. Sabes o que é un trampantojo, non? De todo. Vou facer unha roda de sandía. Que é un trampantojo? É unha cousa que parece unha cousa, pero é outra. Trampantollo. Trampantollo, que chegou en castelán. Parece unha cousa, pero é outra. Parece unha cousa, pero é outra. Pero isto vai parecer unha cousa, e vai ser esa cousa, pero diferente. Entón non é un trampantollo? Sí, porque... Sí. Eu vou facer un toro de sandía, que ti vas ver un toro de sandía, pero vai che parecer un toro de sandía, pero vai ser un xeado de sandía. Oxe, sí que me estás enamorado, eh? Sí. Joder, pois... Encántame se abre a sandía. Que outono nos espera? Que che cae a baba! Sí, son pensados. Que che cae a baba! Cae a baba. Isto peligra, eh, rapaces. Fanny, xa non me interesas. Agora interésame o xeado de sandía de Xulio Mato. Fuche un amor de verán. Mira, un amor de verán. Pasaxeiro. Pasaxeiro. Bueno, señoras, señores, cociñamos lambetadas. Intentaremos que sexan saudables. No Voltas co Prato marchamos con... Xulio Sandías Mato. Venga, vamos alá. Caramelo. Que bo. A sandía. Caramelo. Bueno, como ven, chidixen, vamos a empezar pola sandía, vale? Vale.
déxate de tal... Esa sandía é cativa, É unha señora... Sí, é cativa, porque non queremos que se xa moi grande. Pero é unha señora sandía porque por dentro vai estar boa, pero é cativa. Claro, pero é como ten que ser, como quixen eu. Eu dixen, quero unha sandía que non se xa moi grande. Ti pedindo cousas pequenas, increíble. Home, claro. Pero se tens moita xente na casa, vas con esa sandía, Xulia, que va. Sí, pero con esta sandía faz un montón de... Deseados. Deseados, home. Mira. Xa. É que aquí quedaron un pouco, o sea, igual que desde cut. Bueno, isto que fixen parece fácil, pero non é. Cortar a sandía. Claro, sin que rompa. Así que un aplauso, por favor, para Xulia Mato. Vamos dar un aplauso, pero outra cousa non, é un aplauso moi gratuito, pero eu cortei cento e pico mil sandías na miña vida e non me partiu ninguna, Non? Non. Queres cortar esta? Non. Ah. Tampouco quero partila de repente. É que a mí dame medo que me parta, porque teria que empezar outra vez. Ah, vale, porque os teus toros de sandía... Non. Claro, este é o meu toro de sandía. Claro. Mira, toro de sandía, cañotas, cañotas, toro de sandía. Hola, toro de sandía, encantado. Vale, entón, agora o que vou facer... Sí. Quitarle aquí todo isto para que o cámara vexe a ver. O branco e o verde, non? E agora vamos a quitar. Vale, vale. Vamos a facer así, todo arredor. Ahora que estades vendo eso preciosísimo na casa, recordade que nos podedes chamar, 664-483-419. O teléfono da Voltas co Prato podedes falar, se queredes, das sandías. Ou do que queirades, tamén das lambetadas, que é o importante de hoxe. Pero é que esa sandía ten un aspecto, Xulio. Verdad? É que mima, Isto é unha... É unha señora sandía. É unha señora sandía, sí, que tratada de usted. Entón, con cuidado, vamos ir dando así. Buah, e agora que facemos estes bordes, sí. Limpámoslos tamén. Podo comelos eses bordes. No, estes bordes, todo se vai utilizar, fai vale, falta perdón, todo. Perdón. Porque isto, ahora que vou facer é, se queres ir ver o que fai Fanny, sí. Porque eu vou dedicar un ratiño a quitarlle esas pébedas que hai polo medio, porque non quero. Estás presentando mellor agora que cando presentabas. Sí, eso é verdad. Agora estás organizando moi ben. Ti tamén vistes mellor que cando presentabas antes de ir de vacacións. Marcho vale. Con Estefanía Colme. Vémonos agora, guapo. Voy a retirar o de que me gustou. Voy a retirar que me gusta, vale, xa está, retiro yo. Hola, Estefanía, vale, me gustar. Hola, cañotas. Bueno, vou-te explicar a miña receita de chuches. Vale. E que a min eses cambios tan repentinos non me dan confianza. Pois pues eu uso así, Bueno, ahora sí, pues, ou non eres de meu tipo, entón. Ahora sí ou non? Eu para as miñas chuches sí. Dixenche que iba a usar zume de froitas naturais. Gústame. Vale, vou facer chuches de tres sabores. Ajá. Con zume de arando, vale. Zume de laranxa e zume de limón. Moi ben. Vou usar 200 ml de cada zume. Pero ese zume darando non é natural. É natural, non o fixen eu, pero é natural. Entón non é natural. Pero entón non, fixe, non é teu. Non é meu, pero non por eso deixa de ser natural. Pero non é o mesmo. Non é teu. Esa laranxa, por exemplo, exprimíchele ti. Este de laranxa, digo che que sí que o fixen eu agora. Claro, pero darando non. E agora vou a facer o de limón, vale? É que é increíble, cando non lle interesa a conversación, sigue co programa, pasa de min. No, o que é increíble que me veñas dicindo que xa con Xulio Nanai e ves aquí, así como si nada, a decir que o meu zume de arando non é natural. Dolle o corazonciño, dolle o corazonciño. Vale, pois o zume de limón, que si vai a ser natural. Vale, vale. Sí. Como podes ver, estou non exprimindo. Vamos a usar a mesma cantidade. Estás exprimindo, además, estás esforzándote en exprimilo, sabes? Claro, para sacarlle todo o zume. Hai que aproveitar sempre moi ben. Na cociña non se tira nada. Estalo facendo como se si fora a miña cabeza, en plan, Queres facer ti o zume? Sí, caña, que, que te vexo moi ocioso. Sí, queres que fado? Tens que facer 200 mililitros. Teño aquí unha xerriña medidora. Ui, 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 isto aí. Dices que... Queres presentarte? Será... Que traballo, que traballo. Amigo de presentar, vamos. Espera, vou cambiar xa de... Si podes, Xulio, deixa. Deixa que te me vas a ensuciar esa camisa que estás demasiado blanco. Pero estou tranquilo, camiña sandía, Que traballo. Sí, verdad? Estou facendo brazo, Canto necesitas? 200 mililitros. Tens que encher a xerriña. Vale, ti vai explicando, a ver, que máis vas a hacer, veña. Vale, pois nestos caciños... vou quentando que son os zumes. Faime falla o do zume de limón. Cando temos 200 ml de cada zume. Vale? Sí. E despois temos un sobre de cada sabor do zume que vamos a usar. O sea, que leva concentrado. Efectivamente, un sobre de... Es como controlei, concentrado. Como te quedaches? Dixe no aboleo, pero era palabra correcta. Era palabra correcta. Era palabra correcta. Un sobre de xelatina de laranxa. Moi ben. Un sobre de xelatina de arando.
Ostras, ¿eh? ¿Por qué xeletina? Yo de limón, a ver, porque me fai falla o limón. ¿Por qué de arando? Bueno, esto xa ten que estar, ver, ¿eh? Sí, déxame ver. Es, iba a decir eu, eso é azul porque o arando ese, o sea, é de arando azul o concentrado, non? Efectivamente. Ainda precisas máis. A ver. Canto. Ui, pois fai che falla. A ver. Falle. Aí. Este medio limón. Veña, vale. Pero xa vou ir usando. Vai usando, este, vai usando. Porque así xa vou quentando fume, que señón que espera por ti, cañotas. Pois que estou pasando mal, eh. Vale. Estou no pasando mal. Que xa engadimos nos 200 mililitros de zume. Sí. A xelatina de sabor e agora vamos a engadir outro sobre de xelatina neutra. Mamá, lévame para casa. Ti pensabas que o de cociñar era máis doado, non? Era pero como... poñerme a exprimir limón tamén. Isto pasou un pouco a Xulio, que tamén pensaba que o de presentar era máis fácil. Oh, como estamos hoxe, eh? Vale. E agora que xa lle engadín a estos 200 mililitros de toma zume. Toma o teu zume de limón. Graciñas. Graciñas non, agradezo por explotar, mami. Comento, che, para que non te perdas, sí. Porque esta receta fixina pensando en ti. Oh, vale, agora vai intentar ser amiga miña. Atención, señoras, señores, a ver. No, pero pola sencillez da receta en sí, eh? Vale. Vale, pois no zume, nos 200 mililitros, botamos o sobre de xelatina de sabor. Dese sabor. Do mesmo sabor que do zume. Un sobre de xelatina neutra e agora vamos a engadirlle 200 gramos de azúcar branco. Menos mal que iba a ser sano, eh? Menos mal que iba a ser sano, mira, teu, eh? É moito máis sano que o comprado, eh? Home, sí. E se queremos reducir o azúcar, poderíamos de reducir. Mi madriña. Pero claro, vai estar boísimo. Este vai estar boísimo. Vai estar boísimo, sí, sí, sí. Home, despois de facer tío zume... Ten que estar espectacular. Ten que estar espectacular. Vale, vale, agora gustoume, agora gustoume. Bueno, creo que chegou o momento de chamar ao noso convidado de hoxe e pídolle que sexa comprensivo con eles dous, vale? Que veña, por favor, Raúl de Vigo, un aplauso para el. Hola, Raúl, que tal? Igual teño as maus aínda un pouco pegañentas a andar co limón, entón, se buscando ben exprimindo o limón, ainda as teño así un pouco, pero bueno. Nada, tranquilo, eu estou sudado de estar aquí contigo, lado, tal, tamén. Vale, que tal, como estás? Muy bien, muy bien. Eres un zalamero, tío, de cuidado. ¿Por qué? Ah, qué guapo, ese Raúl. Es que, de verdad, ¿eh? Bueno, bueno. Tú te vendo así, ¿eh? Sí. A ti también, ¿eh? No, no me mires así porque, bueno. Estás un poco pendón, oye, ¿eh? Sí, está así con todo el mundo, ¿eh? Raúl de Vigo. Sí. Oye, no voltas co prato. ¿Quieres probar algún doce do programa? Bueno, vale. vamos con Xulio Mato, veña. A ver, Xulio, contanos. Bienvenido. Bueno, pues mira, eu quitelle a, bueno, a este toriño de sandía, vou facer un xeado, vale? A gusto, me gusta. Un xeado. Quitelle a este toro toda esta carne e agora estoulle facendo aquí unhas hendiduras con este coiteliño para meterlle os paus. E agora é cando dis que non che gusta a sandía. Gústache a sandía, Raúl? Bueno, a ver, non é dos meus platos favoritos, pero está rica tamén. Pero tampouco é para odiar, non? Está-me empezando a gustar moito este rapaz. Está-me empezando a gustar. Pues está-me empezando a gustar, sí, sí. Ti estabas in love, como tías, o que digo, estás moi pendón. Sí. É o único, único que digo, Xulio Mato, é que de momento vas palmando. Bueno, non se sabe. Dixo que non era o seu plato favorito. Xa. Pero pode chegar a selo, xe. Pero xa tens que remontar as súas papilas gustativas. Claro, bueno. Claro. A ver, a mí o xeado encántame. Xa está, gracias, Raúl. Vale, pois xa está. Máis que cañotas, espero. sí, eso seguro, eso seguro. Vamos ver o de Estefanía Colmeiro, veña, vente por aquí. Ponte aquí, si queres, ao lado de Estefanía. A ver, que tal, Raúl? Eu vou facer uns caramelos de goma. Ai, que rico. De varios sabores. Cuidado. Raúl, o primeiro, nada máis decirlle caramelos de goma, dixo, ui, que rico, xa non é o mismo, Xulio Mato. Non é o mismo. Dixen un sabor de laranxa, a base de zume de laranxa. Fixen outro sabor de arando, a base de zume de arando e xelatina de arando. E outro caciño no que teño zume de limón e xelatina de limón. Este axudoume cañotas. Digamos que este vai a ser a súa chuche. Axudoume non. Cañotas acaba de deixar aí o bíceps. Entendes? Acabo de deixar o bíceps por esa chuchería, así que máis che vale que este boa esa chuchería, Estefanía. Máis che vale. Así tes o bíceps, como tes. Gracias a ben. Gracias a ela, todo. Bueno, son moi sinxelas. Levan o zume de froitas, a xelatina do sabor do zume da froita, e azucre,
e un sobre de xelatina neutra e realmente mesturalo todo, deixar quencer e xa enfriar. Logo, unha vez que xa este frío, vamos a dar un rebozado. Vou dar un rebozado a algunhas con unha base de pica-pica, outras con azúcar moído e outros con azúcar normal. Por se non tiña pouco azúcar... A ver, estamos comendo unha chuchería. Farse máis rebozado. No, pero é que me fixo gracia cando dixes, no, va a ser sanísimo isto. A ver, va é máis sano porque sí que leva o zume da froita. É único. Leva o zume da froita e a xelatina. A xelatina tamén é sana. Sí, sí, vale. Non ten nada xa. Malo. Bueno, eu se ti dis que é sano. Que fácil. Confío. Claro, hombre. Robasto. Seguide. Dos doces sempre ten... Sí. De sempre. Hai que consumilos pues, con pouca frecuencia e pouca cantidade. E xa está. Bueno, Raúl de Vigo quere manter o tipo, non? Con estes doces... Vai estar complicado. Pero tens que decidir cal das dúas así de primeiras. De primeiras? De primeiras cal diste que poderías dicir... ¡Ja! Uf, é que esta pocheiro, esta cheira moi ben. Esta cheira ben, verdad? Esta cheira que alimenta, Esta cheira que alimenta, Pero sabes que pasa? A mí tamén me pasa que os xeados, o que dicías ti, xeados prestan moito, Xeados son moi sanos. Aparte... O único que se lle ocurriu foi dicir os xeados son moi sanos. Foi o que se lle ocurriu para... Non, máis cousas, pero... Para camelar a Raúl. Pois, non sei, Raúl, tens alguna preferencia ou de momento... Bueno, veña, vamos dar un punto para aquí. Mini, momento. Mini punto para Estefanía Colmeiro, polo momento. Gracias, Raúl. Vouche pedir que vayas ao sofá dos sufridores, despois chámate, vale? Vale. Un aplauso para Raúl de Vigo, que está connosco. Na volta co prato. É que quere manter o tipo e realmente, con estas lambetadas, vai non conseguir máis que coas lambetadas industriales. Iso é certo. Veñamos falar coa xente da casa. Hola. Hola, que tal? Carla e Dodro, estás? Non está. É que me estaba dicindo que non estaba por nada. Seguimos con Xulio Mato, mentres tanto. Xulio. Bueno, mira, que antes non te expliquei, por eso cando falabades acordoume... Sí. Que, mira, a miña roda, como ves, e como non vai salir na casa, é moi irregular. Vale. Esta é a roda que inventaron no paleolítico, sí, en Arzúa, para empezar. Bueno, entón, se lle poñemos papel film na base da nosa fuente de forno, sí. Bueno, desta fuente de forno, unha fuente que vai ir ao congelador, sí. Vale? Que facemos? Corriximos esas irregularidades. Ah, vale. Entón, xa temos algo que... Para que che quede máis ou menos estable. Eso, ¿no? Para que nos quede máis ou menos estable, non se nos esparrame tanto. Algo pode que caia, pero non vai por caer moito menos. Por aquí vai caer, que estou vendo eu aí como sae, o mellor vendo... por aí cae. No, estás vendo aí o plástico, ves? Ah, vale. Está facendo tope co plástico. Ah, pois pues é moi boa idea, Atención ao truco do voltas co prato, Atención ao truco de Xulio Mato, porque é moi boa idea iso, Sí. Vale. Esta é gratis, Esta é gratis, Para calquera xeado sirve, pero para este trampantoxo, tamén. Bueno, trampantoxo ou trampantrollo? Trampantollo, como que iras? Como ti queiras, A mí non, igual. Como eu son Xulio, pois digo, pois é... Julio, é Julio tamén, bueno, ¿no? Mira, un poquinho de nata. Aí está. Poñémola a quentar. Ahora vamos a ir xa co que é propiamente xeado, vale? E o meu, por suposto, é moito máis saludable que o de... Fan, bueno, porque ten un poquinho de azúcar. Haberá que velo iso, Haberá que velo iso. A ver, canto azúcar. Mira, ten un poquinho de... Pois a ollo, dúas culleradas. Leva menos de 200, Claro, sí. Leva menos de 200 gramos. 100. Como 100 gramos. As dúas culleradas para seis xeados, son... Mira, 100 de nata, 50 de leite en pó, 40 de azúcar, que vamos quitar aquí dúas culleradas, e un sobre de xelatina de fresa, que ven sendo uns 100 gramos. Pues vamos a mesturar entón xelatina de fresa coa sandía. Para pasarnos de saludables, uns salandos tamén, para similares es tal. Entón, isto é fruta, fruta. Raúl? Todo fruta, Como vai ser todo salud. Todo salud. Para contrarrestar aquelas outras dosis de azúcar. Desbordamos saúde hoxe no programa. Mira, vitamina, zume da sandía, Na hora de verán. Precioso. Trituradiño que temos aquí. Buah. Queremos gañar e queremos seguir vivos. É que... Quere gañar e seguir vivos, moi boa esa. Vale, entón, que xa empeza a aquecer, entón tiña, vamos a botar... Que máis? Vamos a botar a leite en pó e vámoslo disolver aí. Vale, vamos a intentar que non nos ferva, que xa está empezando. Eu creo que agora sí que temos a Carla de Dodro, Voulle preguntar, a ver. Carla, que tal? Boa tarde. Hola, que tal? Ai, sí que estás. Estou aquí. Ai, é que levei un susto, no corazonciño, de verdad, pensei que non entrabas, Como non vou entrar? A ver, aquí pendente... Eu creo que xa estabas copiando as receitas para fazer as lambetadas, verdad?
Claro, estaba buscando papel de boli para anotar, porque me hizo lo que sea 12. Todo lo que sea 12 guste, chico. Hombre, ¿a qué no me gusta? Bueno, sí, pero estábamos hablando aquí de que hay 12 y 12 también, ¿eh? A mí sí, a mí lo que más me gusta es el chocolate mezclado con cualquier cosa que sea chocolate también. Chocolate con... Tí que eres un xeado de chocolate que leve chocolate bañado en chocolate. Eso son eu, ese que pide un brownie por riba chocolate con babola de chocolate, tamén, sabes? É para mollar un chocolate. Digo eu, claro. Carla, mira, estamos facendo lambetadas que non se xan tan industriais, está vendo a xente na casa. Xuli vai facer un xeado de sandía, cuidado, bueno, que pode estar moi espectacular. A ti a sandía gústache? A sandía gústame, pero se vas comer xeado, porque estamos froitos. Pero bueno. Sí que sí, Carla. Que dixo? Pero xeado de sandía, muller. Pero se vas comer froito, comes froito. Se vas comer xeado, comes xeado. Carla, ti sí que sabes. Xa, bueno, a ver, acaba de... Bueno, eso moito criterio non ten. No, acabame de tirar, a teoría polo chan, pero ten razón. Si queres comer froito... Pero bueno, a mellor, se llevo tres chocolate por riba... Unha sandía e pongo un chocolate por riba, non? Bueno, Carla, un bico moi grande, moitísimas grazas por chamar e vente cando queiras, vale? Vale. Veña. Un bico, chao, chao. Ai, como se adoita dicir, a ninguén lle amarga un 12. É claro, é moi fácil sucumbir á tentación cando a lambetada ven en formato pequeno. Vas comendo, e cando te queres dar conta, xa levas media bolsa no bandullo. Como lle pasa ao noso convidado, que é moito de comer lambetadas. A enorme variedade de oferta tampouco axuda. Lambetadas de goma, con pica-pica, con azúcar, caramelos de pau, nubes, e ademais de todas as cores e sabores. Las peiradas, pois, para todos os gustos. E así non se pode, eh? Non se pode. Daquela, asumindo que non imos poder co inimigo, haberá que unirse a él. E xa postos a pecar, mellor facelo da forma máis saudable posible con ingredientes de calidade, non como a Estefanía Colmeiro. Serán os nosos cociñeiros capaces de superar o sabor das larpeiradas industriais? Verémolo ao final deste programa. Xa sabedes que as súas propostas estarán en A Voltas co Prato. Vamos coa sandía de xudío. Bueno, mira, aí, esa nata... ¡Carmelos! ¡Carmelos! Mira, esa nata se ten un poquinho da xelatina. Eso que é a froita que deberías comer sin meter en un xeado. Este é a froita. Pero vamos a ver. A froita é moi importante para comer, porque ten fibra, xa, ten auga... Para vivir, non? Para vivir. E se podemos seguir vivos, sí, comendo unha lambetada, pois pues, é mellor que mellor, non? E digo eu, utilizaches na máis a metade da sandía. Sí. Vas a utilizar a outra metade, non? Sí, penso que sí. Ah, penso porque que ao final, sí, se lle quitas a sandía... E xa estou metendo leite. E meterlle nata. E xelatina, e non sei que, o mellor... Ti, aparte de divulgador gastronómico, eres tamén dietista. Toca narices gastronómico. Sí, toca narices bastante, ademais. Sí, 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 sí. Bueno, pois mira, estou facendo a mestura que leva, como che dixen, a leite en pó, a nata, unha xelatina de fresa, o da morodo, como queiras chamar, e o zume da sandía. Entón, agora, vamos a ir corrixindo a textura co... Ca sandía, por eso, o sea, co jugo da sandía, por eso teño aquí. Podes deixar de mover as cousas que estás volvendo todo a cámara? Bueno, é pa facer ejercicio. Pa que traballe, non? Sí, entón, é importante irlo remexendo porque... Cando acaba o programa vai querer probar as lambetadas, entón xa, para que vai queimando as calorías. Quen algo quere, algo lle costa. É así, é así. Dalle aí, entón. No, estou lle dando porque, mira, o leite vai nos facer de estabilizador, sí, e a gelatina tamén. Pero ten que estar ben, ben, ben misturadinho, que non aparezcan grumos, vale? Moi ben, pois vamos, mentres tanto, con a nosa querida Estefanía Colmeiro, a saudable. Estefanía. Mira, Cañotas, eu xa estou bueno, estou no proceso De enfriar. De enfriar o que é a gelatina, porque necesitamos que se poña dura, para, ajá, digamos, xa poder cortar e facer yo acabado. Porque a toda a xelatina que estás facendo, mentres non se arrefría, non se endurece, non? Claro, mentres non xelifique. Claro. Vale, no molde importante, eu axudeime con un pincel, aceite de xirasol para que non lle dé sabor, vale, e vale, despois vale, para que se desmolde facilmente, vale? Entón, importante truco de Estefanía Colmeiro, aceite de xirasol no molde, sí, para que despois desmoldar se desmolde, ben, se desmolde ben, e ademais non ten sabor. Non ten sabor. Perfecto, perfecto. Y, son bonitas, eh? Hombre, e como recende? Como recende, Cañotas?
Buah. Sí, que retrasa. Para enterrarse ahí, sí. ¿No? Sí. O que pasa que igual ahora queima, ¿no? Ahora queima. Sí. Ahora igual, queima. Ahora, igual ahora queima. Y o que decimos siempre, ¿no? Ponerle un papel pegadiño para que no forme ninguna costra. Ajá. Como se dice, a pel, ¿no? Porque va pegadiño. Vale, vale, vale. Y esto ya lo metemos ahora a enfriar. Vas a meter que hacer un poquito de masia. Sí. Porque, claro, esto no vaya a silificar en tan poco claro. tiempo. Esto, pues, o de siempre, mínimo dos horiñas. Mira, ¿vos te dejar que tus cousines? Sí. Vale, voy a ver a Xuri. Porque me falas así? Creo que está a casandía, Xuri. Es que a Xuri hay que tratarlo. Ah, vale. Xuri. Oh. Que me acaba de caer una cuiller. Bueno, mira, mira, ves, inda que escape un poquillo, o ser aguanta. Llevar gelatina, vaya a aguantar. Entonces, vale, ya vale. Botei un poquillo de arandos, y ahora vamos a ir botando poquillo a poco. ¿Por qué metemos los paos? Porque después vamos a cortar esta claro, sandía. Claro, hacer, pues, que queda, seis. Eso, ¿eh? Hacemos seis xeados. Y los arandos que son como las bebidas de la sandía. Eso, ¿eh? Otro trampantocho. Trampantollo. Trampantollo. Sí. Bueno, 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 estoy alucinando, ¿eh? Pero sobre todo gustoume que el truco de plástico no sirvió para nada. Sí que sirve, hombre, sí que sirve. Hay que votar, hay que votar poco a poco. Que no, que no. No se sirve cómo para, ya verás cómo para. No sé, sí, claro. Otra vez me caigo. Que se vote todo por favor, va a parar. Otra vez me caigo a culler. Cago en la leche. Cañota está dando ánimos, ¿eh? Ese truco, por favor, podedlo intentar en la casa. Sí, intentadlo, a ver si te da más suerte que a mí. Bueno, ¿no tienes que falar algo? ¿No? No, bueno, no eso lo miraron tú, desastre. Pues qué mal. Bueno, pues yo puedo seguir votando aquí. Sí, sí, poquillo sí, a poco. Vota, vota. Poquillo a poco. Estás disfrutando, ¿eh? Se te digo, ¿eh? ¿Cuándo es que el día que cocinas ti? A preso no para de votar por favor, ¿eh? Bueno, pues voy a esperar un poco, voy a esperar un poco a que me calle esto. Sí, sí. Y así puedo seguir votando. Bueno. Bueno. Voy a marchar con esto. Esto tiene la nevera, ¿vale? Sí, vale. O congelador de un día para otro. Escoitad, tengo que hacer moita masa. Se veredes como do congelador sale impecable. Vai, un poquito, esto es un postre de verdad. Un xeado maravilloso. ¿Queres meterlo? No congelador. Sí, vamos, veña. Vamos, ten cuidado, no tires, por favor. Ahí vos, vamos. Después, o de fuera quitamos yo. ¡Tira! ¡Abre! Que me... Tira todo, por favor. Tira todo, por favor. Ya está. Ya está. Un poquito de masa ahora. Bueno, escoita, este es un buen plato para que fa Marcos. No, no vamos con Marcos. Vamos con Raúl, con nuestro convidado de hoy. Ven, a ver qué nos comenta. No se pasa sufrido, tranquilo. Voy a pasar por diante, pero que no te parezca mal. Ay, meu home. Te viste lo que acaba de pasar. Brutal. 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 Estuvo bien, porque además de un truco antes, como... Este es un truco para gente de casa, ¿sabes? Coño, aquí, este papel de plástico, no sé, ya veréis cómo no sale. Bueno, a mí me pasaría más bien. Bueno, ya, pero igual por meterme con él. Quiero decir, a mí también me pasaría, pero por darle caña. Pues, cocina él, joder. No, cocina él, nah, ya está. Bueno, a ver, ¿qué te parecen, cómo van avanzando las recetas? ¿Qué te parece? Uf, yo miro desde aquí, teñeme buena pinta, pero tengo que acercarme, cheirar, ver más cerca. Sobre todo, encargo dente, ¿sabes? Un momento no que no que llegue incluso dente. Pero bueno, estuvo guay de que te traías las betadas a Xulio y dijo, va, pues yo fajo un xeado. Que en realidad tampoco, o sea, no son las gominolas las betadas de toda la vida, pero bueno. A mí sirve. A mí también, a mí también. Tiene muy buena pinta. Sí. ¿Queres te levantar ya a probar? Obvio, vamos. Obvio, pues venga. Ponte ahí al lado de Xulia a ver quién es ahí. Un aplauso para Raúl de Vigo, que está con nosotros. Bueno. Ponte ahí pegado, Xulia, a ver quién es ahí. Esto, en caso de que Marcos no quiera hacer, faremos un TikTok, para que vexades que sale. Intentaremos hacerlo de verdad, para que vexades que sí que funcionan los trucos de Xulio. Sí. Y de que a veces no funcionan en directo, pues otras veces bueno. Sí. Bueno, miramos, ¿sabes lo que sale? Sí, sí, vamos a mirar lo que sé, señores y señores, a ver. Voy por aquí. A ver. Vamos a ver. Mira, ¡oh! ¿Ves? ¡Bueno! ¡Bueno! ¿Ves? ¡Bueno, bueno! ¡No está ningún film de plástico! ¡Quité yo! ¡Ningún film! Bueno, bueno, bueno. ¿Cómo eres, eh? Que descubriendo bueno, todos bueno. Los trucos, ¿eh? ¡Qué maravilla, ah. Eh! ¡Qué maravilla! Es un vidioso. Mira, ya ¡qué maravilla! Cortamos. Ah, mira, pero para cortarlo es cómodo. Claro, porque está en gelatina. Claro, claro, claro. Mira,
¿Eh? ¡Ostras! Un aplauso para Xulio Mato, que teñen moi boa pinta os xeados, ¿eh? Claro, pero no, pero aquí hai que facer leña do árbore caída, ¿eh? Sí, sí, correcto, correcto. Mira que fantasía de... ¿eh? Mira, mira, fantasía, mira, ¿no? Mira, que ben cortado. Joder, que siempre, siempre, siempre. Joder, ¡qué bonito, qué bonito! ¿Cando casabas, o? Que de momento hacer... ainda non. Che vou facer un bo regalo. Ay. Bueno, vamos ver bueno, Estefanía, vente por aquí, Raúl. Canto xa che dou, Qué pasada, de verdade. Hola. Bueno, eu axudeime... Collín un molde, unha boquilla, collindo unha manga pasteleira, o que teñamos na casa, damos a forma que máis nos guste. Eu paso polo calador para quitarlle o exceso de azucre. Tá seria por algo? Estamos cociñando las metadas, muller. Pero vesme seria. Estabas un pouco seria ahora, como que... Estaba intentando aguantar o tipo. É que vaya... Pues después do que fixo Xulio, estaba intentando aguantar o vaya tipo. Vaya desestriño. De todos os xeitos, bueno, a la metada sí, ten moi boa aspecto. Sí. O sea, vas moi en cabeza polo momento. Sí. Pero, claro... Parece máis claro, tamén. Agora, ao mellor, probamos a sandía trampantollo de Xulio, de que non se claro, pode comer a monda tampouco, porque é monda de sandía de verdad. Aí está o truco. É que aí está o truco. Aí está o truco. Cañotas. Veremos. Era un trampantoio, supostamente. Divulgador gastronómico. Divulgador gastronómico é amigo de confianza. Vente comigo. Sí, sobre todo meu. Ponte aí. Que chegou o momento de probar. Raúl de Vigo. Pedías lambetadas caseiras, un pouco saudables, e saiu isto. Eu non sei se vai estar bo ou non, confío en que sí. Así que, cando queiras, podes ir probando, sen presa, pero sen pausa, esa maravillosa sandía e nada... A máis bonita para él. Xa, xa, e nada trampeada por Xulio Mato. Oh. Dalle aí. Uf, pero iso está... Frío. Está xeado. Mi má vai ao caolle meteu, Non che fai... Dixo, non che fai orden... Dixo, Non che fai os dentes... Non porque está no punto. Mi má. Bueno, sí, gústame. Pero de aquí teño que probarlos todos, claro, ¿no? Claro, tía adiante con todo, Sí, qué mal, Ese é o de pica-pica, Raúl. Okay, ese é o de Arando. Está encantado, rapaz, bichos. Sí. Está no, encantado. Non se lleve mal, vamos. Non xos vamos quitar, quero dicir. Podes coller se queres. Ah, vale, perdón. Gracias polo convite. Ah, home, Veña, prova aí, que chegou o momento. Uf, vou ir dando as mans aos cociñeiros. Raúl de Vigo. Temos por unha banda o xeado trampantollo de Xulio Mato, que era sandía sen ser sandía, con arando, sandía, xeletina de morodo, tamén levaba. Uh-huh. Bueno, os paus mal postos, unha pinta espantosa, pero... Como espantosa? Está bo. Se quedou precioso. E por outro precioso lado temos as lambetadas de Estefanía Colmeiro, coa súa delicadeza, elegantes, elegancia habitual, de laranxa, limón e arandos. Raúl, quen gañou a Voltas co prato o día de hoxe? Bueno, creo que o gañador é... É Xulio. ¡Xulio Mato! ¡No lo esperaba! ¡No lo esperaba! ¡No lo esperaba! ¡No lo esperaba! Bueno, ¿sabes qué que hubo? Que ahora vamos a comernos el resto de sandía aquí en el programa. Muchas gracias, Raúl. Gracias. Señoras, señores, nos vemos en el lunes con más recetas, no vueltas con prato. Y además, marchamos de boda que mañana en Casa Gloria. ¡Chao! ¡Adiós! ¡Nueva temporada! ¡O lunes! ¡Chao, chao!